Carlos Negro, Alien. Procede do espazo interior. Permanece latente, acazapado nun lugar lamacento entre o ventre e o cerebro. Leva séculos nas vísceras, a devorar os sedimentos que o instinto deita na conciencia, as miasmas putrefactas da tradición e do rito. Habita os sumidoiros da masculinidade, redutos neuronais non controlados pola razón, áreas de pensamento infectadas por unha semántica da violencia. Aliméntase de ignorancia e testosterona. Induce, como un estímulo degenerativo, a exercer o poder, o dominio, a humillación. Actúa como un microorganismo altamente agresivo. Fai perder o control a individuos aparentemente civilizados, seres que fabrican mitos, bicabandeiras, producen fillos. Cando se manifesta, ataca como un auténtico depredador. A súa presa predilecta denomínase ser humano con caracteres sexuais femininos.